A reunión tiña como finalidade principal recoller todas as demandas da confraría, o que a chegada da crise do coronavirus está a afectar tamén en gran medida. Dende o Pósito Pobrense trasladaronlle a necesidade de instar a Xunta a habilitar axudas para os mariscadores e tamén para a propia entidade, pola merma de ingresos que están a padecer a consecuencia da pandemia. Un problema que parece común a todas as confrarías. Non se ten en conta a situación de gravidade na que se están as confrarías e na que están cada unha das persoas que van a mariscar, porque as axudas que teñen solicitadas as confrarías, en xeral, tamén a da Pobra, pois para proxectos de semente, para proxectos de limpeza, para proxectos, en fin, incluso para axudas para pagos de salarios, etc., tardan moitísimo en chegar e co cal as confrarías teñen que estar recurrindo a préstamos que neste momento nin siquiera se poden permitir. Na xuntanza abordouse tamén unha reivindicación histórica do Pósito, como é a necesidade de reaperturar uns canais no peirao comercial. Por enésima vez, porque o BNG, cando menos o BNG tenno solicitado en infinidade de ocasións, vamos a poñer toda a carne no asador para que se leve a cabo e se inclúa unha partida orzamentaria nos orzamentos do 2021, nos orzamentos da Xunta do 2021, a respeito da apertura das canles do muelle que a confraría ten máis que constatado que está impedindo precisamente a mobilidade, por decirlo de algún xeito, das mareas e que está acrecentando os lodos nos bancos marisqueiros e, polo tanto, está decrecendo, está en detrimento tamén dos bancos, da productividade dos bancos marisqueiros. A deputada nacionalista, que será a voceira da formación para temas de pesca e marisqueo, ten intención de levar todos estes asuntos ao Parlamento Autonómico a través de iniciativas parlamentarias para tratar na medida do posible de darlle solución.